Iván Fidalgo e a súa dona Jessica Abelleira recibían con gran ilusión o premio. Xunto aos seus dous fillos viaxarán próximamente a Euro Disney, despois de que o seu pasaporte resultara premiado no sorteo organizado pola Concellería de Promoción Económica dentro da campaña Pasaporte a Disney, co fin de incentivar as compras durante o pasado Nadal. Una ilusión y esperemos que nos encante visitar Disney, ya que nunca hemos estado. Que los nenos nos disfruten mucho, nuestros dos nenos. Sí, sobre todo el mayor está deseando ir ya para poder montarse en todo. Sí, la verdad que sí. E conocer a Cars. Dende o Concello destacaron a importancia desta campaña coa participación de máis de 40 establecementos da localidade, en a que se repartiron máis de 4.500 pasaportes. Foi unha campaña moi exitosa, hai que ter en conta que tuvo a duración dunha semana, donde participaron máis de 40 establecementos e donde se repartiron alrededor de 4.500 pasaportes. Co cal, que significa eso? Bueno, pois eso por unha banda significa que a veciñanza sigue confiando no comercio de proximidade, nas tendas tradicionais, e tamén significa pois que o premio, o que era a campaña, pois era todo un atractivo para nosos veciños. A iniciativa comercial conta coa colaboración da firma Congalsa, para quen apoiar o tecido local é unha das súas señas de identidade. Para Congalsa, apoiar o tecido empresarial local e a sociedade é unha das cuestións fundamentais dentro da súa responsabilidade social corporativa e continuaremos apoiando este tipo de iniciativas e, bueno, igualmente felicitar tanto a Iván como a Jessica polo seu premio. Esperamos que sea unha experiencia inolvidable. Dende o Concello aproveitaron tamén a ocasión para agradecer á firma Congalsa todo o seu apoio un ano máis con esta iniciativa.